disculpas a Pablo e outros medios que estiveron aquí esperando puntualmente desde a hora citada, e vamos co tempo, que para deixarle un pouco a máis, se chega a tempo, os criterios generales, eu vou mencionar dos tres, e que a mesma xa paso a falar do concreto daqui de Ourense, que é o que nos moviliza hoxe aquí, que é fazer a presentación da agrupación local de Ourense e facer esa presentación diante dos medios de comunicación para que haxa un coñecemento de que o Partido Galego está arrancando aquí en Ourense, arranca como tal Partido Galego. Tamén teño que dicir que está falando con máis grupiños que neste caso o Partido Galego, está falando con outros grupos para sumar eses esforzos cara a conquerir non só unha gran candidatura nesta cidade que o precisa, e casi os de fora tamén son conscientes deso, senón tamén unhas boas candidaturas en determinados concellos desta provincia, algunhas delas que xa acreditaron a representación e que, polo falado con elas, se sumarán este esforzo, o cual, pois, esperamos no mes de maio contar cunha boa representación nesta provincia do interior que tanto precisa, porque estamos asistindo todos os días a algo que son noticias negativas para ele. Neste caso, para Ourense, acabamos de coñecer que a Axencia de Inteligencia Artificial, desde logo, non leva o respaldo da Xunta para vir para Ourense. A Axencia Aeroespacial creo que tampouco vai a levar. Entón, pois, todos os días asistimos a unha perda de posibilidades e de capacidades. Creo que é hora de revertir eso, e eso non se revirte con milagros, de verdade. Non temos que ir a Lourdes, nin temos que ir aos milagres aquí en Ourense, senón que o único que temos que facer é traballo. É o traballo político, como lle comentaba ao entrar a algunhas persoas. O traballo político consiste, primeiro, en dialogar ca sociedade, saber que quere a sociedade. A sociedade pode saber máis activas ou menos, con grupos xa formados que estén participando activamente, ou con menos grupos, pero o que hai que saber é o que realmente quere a sociedade. E despois o outro papel que, diríamos, é a esencia do Partido Galego, e desde logo da miña persona, claramente, é que hai que dialogar cos demais grupos políticos se se queren conseguir, se se queren conquerir obxectivos importantes. Porque sin ese diálogo social, sin ese diálogo cos outros grupos políticos, non imos a ninguna parte, imos aí á porta da esquina, non pasamos de aí, o estamos vendo. E, por tanto, é preciso esa suma de forzas diferentes, pero que se poñen de acordo en obxectivos, os obxectivos se falan, se razonan, se discuten, e detrás deso camiñamos, pero sin esa aposta polo diálogo, pola representación racional das cousas, non imos a ninguna parte. Nós, desde logo, na nosa práctica política, imos desterrar o insulto, que quede absolutamente claro. O insulto para nós está vedado no exercicio da representación política. E tamén a falta de respeto aos demais grupos políticos. Esas son líneas vermellas. O que estamos asistindo nos últimos, diría que 15 anos, é xusto a escenificación de todo o contrario. No que se articulan as cousas é no insulto, na descalificación fácil, que, evidentemente, ningún outro sirve para resolver ningún problema dos que teñen os ciudadanos. Eso non aporta solución. Ao contrario, o que aporta é un atranco para, no seu día, intentar buscar unhas solucións. Así que, nós, eso temos desterrado, o vamos a ter desterrado na nosa práctica política, e, por tanto, o noso obxectivo é vir a aportar a capacidade humana de diálogo cos grupos que nos toque na corporación de Ourense ou doutras, evidentemente, pero sempre
facendo propostas en positivo e recoñecendo, que tamén o teño dito moitas veces, recoñecendo que propostas fan os outros grupos e están ben feitas e que propostas fan os outros grupos e non están ben feitas. Por tanto, aí nos van a topar sempre con claridade dicindo e calificando as cousas como son, porque creo que é o papel dunha representación política. Eso de mirar para dentro e tratar de descalificar o contrario, aquí, polo menos donde eu este exercendo a política, acabouse. Aquí só vimos a facer propostas positivas. Evidentemente, vimos a facer eso ca capacidade técnica que, bueno, algúns temos máis ou menos acreditada. Capacidade técnica para resolver os problemas e exercer como se debe as competencias municipais que son as que temos ahora diante. Esa capacidade técnica facilita a resolución dos problemas. Mirad outra cousa. Sin capacidade técnica non hai solución para os problemas. O que hai é unha tranca. Mañá xa o farei, dentro de non sei cantos días o farei, dentro dun ano o farei, nada. Iso non resolve nada. É dicir, que hai que ir por esa vía da capacidade. E para iso, un compromiso claro que teremos os grupos que vayamos en torno ao Partido Galego, pois un compromiso claro será un compromiso de información transparente. É dicir, que os ciudadanos se podan dirixir ás institucións públicas, ás administracións, ás autoridades, aos alcaldes, aos concelleiros, planteándolle as súas demandas, as súas exixencias, que eso se coñeza e que ademais se coñeza, esa é a parte de transparencia, se coñeza cando se lle dá resposta a esas demandas, a esas exixencias, a esas queixas dos ciudadanos. Creo que temos que pasar do atolondramento no que estamos a unha práctica política racional. E hai outra cuestión que eu quería remarcar especialmente, que é, pois aquí na cidade de Ourense temos un problema, é dicir, que estamos anclados no ano 1986. E claro, desde o ano 1986 pasaron moitas cousas, pero no ano 1986 data o plan de urbanismo, o Peixón, famoso. Entón, pois, que compre para facer outro? Pois algo do que xa dicía antes. O que compre falar con todos os grupos, ver cales son as exixencias de cada un dos grupos, consensuar un Peixón con todos os grupos, sometelo a información pública, que esa información pública sea o máis transparente posible, e logo aprobar iso, un plan a ser posible consensuado, que teña futuro, que resolva eses problemas durante 40 anos. Ese é o grande obxectivo dunha cidade que quere ter futuro. Se non se fai así, realmente creo que non imos a ninguna parte. Iremos vendo outro plan, que igual cae no contencioso, así non resolvemos nada. Temos que ir hacia eso, hacia un plan consensuado por todos os sectores implicados, incluídos tamén os técnicos, arquitectos e demais, da construción, para que de aí salga un plan consensuado e apoiado, pois diría pola totalidade ou pola gran maioría dos grupos políticos. Realmente, nesta cidade, neste momento, estamos asistindo pois o que se chama a representación escénica dun sistema democrático que funciona normalmente. Por que digo eso? Home, digo eso porque de 27 concelleiros que manden 4, eso é unha normalidade democrática. E a verdade é que desa normalidade democrática de que manden 4 nun momento determinado, pois eso debe resolverse. Eu digo que hai que falar, hai que dialogar e hai que conseguir obxectivos. Tamén digo outra cousa, que prácticamente desde fai 8 anos e máis esta cidade anda sin presuposto. O compromiso deste grupo é que a cidade conte con presuposto, conte cunha línea e cun apoio económico
neses orzamentos para que tiren das actividades económicas delas, senón seguiremos indo hacia baixo. Así que creo que aí temos que apostar seriamente por ter a máxima norma económica do Concello ao día. Se non temos eso, pois tampouco camiñamos para diante. E, por outro lado, creo que como tal o grupo que ten unha vocación amplia de representación, pois un dos aspectos que quere apoiar rotundamente é o tecido productivo. E xa sabedes que aquí en Ourense ese tecido productivo é basicamente o tecido comercial. E o tecido comercial que observamos cando vos dedes unha volta pola cidade, pois é que cada día temos máis persianas baixadas. E iso non é nada positivo, senón todo ao contrario. Por tanto, desde o Concello temos que apoiar a iniciativa económica, temos que apoiar aos autónomos e, desde logo, eu aí vou un pouco máis alá. E como grupo creo que temos que facer unha aposta clarísima por os traballadores autónomos para facilitarlle esas tarifas reducidas durante máis dese ano miserable que lle concede. Porque realmente, para consolidar un negocio, unha actividade económica, require ese tempo. E, por tanto, pelearemos porque ese tempo sea axeitado, que vaya polo menos aos 3 anos, que poda consolidarse. E logo, pidamos os esforzos fiscais que procedan e da Seguridade Social. Pero, mentres tanto, démoslle facilidades, porque é darnos facilidades a nós mesmos, non? E logo, decía unha cousa que era o tema de que estábamos abertos a falar por demais, a incorporar a este movimento da cidade a máis xente, desde hoxe están chamados a eso, pero, diríamos, só hai un límite nesto. E o límite nesto é aqueles grupos que non respetan as reglas democráticas. É dicir, que non respetan os resultados das reglas democráticas que nos damos. Fora disso, prácticamente non hai outra condición. Este partido, xa sabedes, que é un partido galeguista, europeísta, todo eso, no que non vou insistir que era un pouco o tema que lle reservaba o secretario xeral, a Masi, que ainda non se atopa agora aquí. Diríamos que, de entrada, referido así á cidade, pois, nada máis. Bueno, esa, dado, hoxe a mañá creo que alguén escribiu por aí algo, escribiu algo como que me xubilaba na actividade principal e na docente tamén no mes de xaneiro. Entón, pois, queda as aficións, non? A afición, por un lado, do deporte, vivir deportivamente, que creo que é unha cousa boa, e dirixir deporte tamén, que é moi bo mentalmente. E logo, pois, eu levo desde os 20 anos que a idea da política, da representación política, como formando parte de mí. Entón, como teño libre ese outro plano, pois, precisamente, creo que se dá a posibilidade de que poda ser candidato nesas eleccións municipais. Pero a organización decidirá a organización decidirá o que estime oportuno nos seus órganos, no seu máximo órgano, que é o Consello Nacional, pero, en principio, esa posibilidade a contemplo. Non quere dicir que está descartada, senón todo o contemplo. A contemplo realmente, porque técnicamente se pode aportar algo a esta cidade para resolver problemas que ten, que non vou agora mencionar, para non incurrir no elemento negativo. Solo se falabas de que o partido está en disposición de presentarse en máis sitios da provincia, se podes acotar un pouco onde están eses objetivos principais para este maio, para estas eleccións de maio? Onde están os objetivos principais? A ver, os objetivos principais están, evidentemente, na cidade, que é un pouco a que marca a representación.
pero despois hai unha prioridade fundamental que os concellos que conforman o Partido Xudicial de Ourense. É dicir, non descartamos, desde logo, que se presenten candidaturas fora dese Partido Xudicial de Ourense, pero o impulso fundamental vai se dar pola presentación de candidaturas dentro do Partido Xudicial de Ourense. Algún dos concelleiros electos está hoxe aquí e, por tanto, irán esas candidaturas, evidentemente, cando no mes de maio, abril, se teñan que presentar. Pero habrá outras moitas, digo grupos que no seu día pois non concurriron, desde logo que as siglas do Partido Galego, porque o Partido Galego nace no 2020 e eles foron ás eleccións no 2019, pero desde ese 2020 pós-pandemia pois empezou a falar con eles para intentar sumar esforzos na representación neste ámbito preferente do Partido Xudicial, referíndonos aquí a Ourense. Moito dos que estaban máis as siglas de Compromiso. Non tanto. Outras siglas que foron ás eleccións teñen representación en diversos concellos da provincia de aquí de Ourense. Sí, nada máis. Bueno, habrá algún outro partido que tamén probablemente teña representación importante, pero eso ainda se está falando neste momento. Como ainda se está falando neste momento, non vamos a anunciar. Aquí chega o secretario xeral neste día de incidencias, pois que as incidencias superadas sirvan para afrontar o futuro. Disculpa, nada, ahora sí que Pablo se quere preguntar algo, se non, non. Bueno, bos días, disculpar. Disculpar o retraso porque, bueno, por toda a trebuada estaba un poquinho encerrado esta mañá e non había forma de poder sair. Pues nada, pero aquí había que estar con Mosquera e na presentación desta agrupación local de Ourense, porque vai ser trascendental para xa non só o futuro, sino para o presente do noso partido, porque obviamente Ourense é unha das cidades máis importantes de Galicia e entón merece todo o noso esforzo para que, bueno, pues teña tamén a cidade, igual que a nosa agrupación, un presente e un futuro acorde co que sería lógico para unha cidade desta importante. Entón, bueno, aquí obviamente ten un moi digno representante, máis que digno, unha persoa de grande valía, moi boa persoa, que é fundamental tamén nestes tempos de política, e por iso había que estar aquí hoxe con él, e todos os que podemos, e algún máis que por outros motivos non pudo vir, pero que está con nós, sabemos que nos seus pensamentos. Moitas gracias.